José, Ángel, Óscar e Iván forman parte da cuadrilla de traballo de mellora de servizos públicos da Ponte Nova. Levaban tempo no paro e conseguiron faena grazas ao plan de emprego promovido pola Deputación para municipios de menos de 5.000 habitantes excluídos dos obradoiros de emprego da Xunta de Galicia. Levaba 3 anos, facía o 1 de abril, o día que empecé, facía 3 anos. Agora teño traballo 15 meses, é bastante mellor, boas condicións. É unha maneira de axudarnos un pouco aos que non temos así moitas posibilidades, e de xente de familia, pois teño 2 pícaros e todo eso, pois necesitaba o traballo e os cartos. O organismo provincial asumiu con preto de 500.000 euros as nóminas e custes á Seguridade Social, supoñendo gasto cero para os concellos. Creo que as institucións deberían facer con máis cousas destas para xente que está en paro, desempregada, que non ten, sobre todo familia, por aí, que non pode ter recursos para mantelos. Os operarios da Ponte Nova realizan labores de roza e conservación da rede viaria, algo do que o Concello non se podería facer cargo no caso de non contar coa axuda institucional. Por exemplo, por poñer aquí o caso concreto da Ponte Nova, xa se adiantaron casi 190.000 euros dos 200.000 que van a ser necesarios para levar este programa adiante. Pois, por un lado, aportamoslle a posibilidade de empregar a xente veciños dos concellos afectados e, por outro lado, adiantamosles tamén os cartos. 80 traballadores en total traballarán durante 15 meses na mellora dos servizos públicos de 12 concellos da provincia.